Que tal? Moi boa noite, un saúdo dende a televisión local. E luns comezamos nova semana e ademais comezamos novo mes, porque o primeiro espazo deste mes de marzo recén chegado. Imos principiar falando de obras adxudicadas desta vez no eido rural, porque nos imos ata o Paraño. Ali falamos de obras viais. Canarga vai ser a empresa responsable da execución dos traballos de mellora do firme e seguridade no vial que dá acceso ao núcleo rural do Paraño dende a súa conexión coa AC 861. O proxecto no que se van investir 109.346 euros suporá a rehabilitación superficial e estrutural deste camiño, coa fin de dotalo dunha calidade óptima e deste xeito mellorar a comunidade e a seguridade dos usuarios e usuarias. Os traballos, que terán unha duración de 3 meses, van incluir a demolición da maior parte do firme existente e o saneamento da base, o reperfilamento das cunetas para eliminar calquer tipo de vexetación e a recolocación das tapas dos pozos e arquetas. Asemade, aplicarase unha nova capa de rodadura de formigón bituminoso e crearase unha nova lousa de formigón nas marxes do camiño que servirá como zona peonil. Ademais de novos sumidoiros, salvacunetas con tubaxe de PVC para a recollida de augas pluviais e tamén se vai canalizar a actual cuneta. Naqueles puntos nos que a cota do vial sexa maior que o acceso ás vivendas colindantes, procederase a súa rebaixa para evitar que a estrada pase por riba das entradas das casas. Finalmente, co obxectivo de reducir a velocidade dos vehículos que circulan pola zona e evitar accidentes, colocaránse 2 reductores de velocidade e, por suposto, reporase a sinalización horizontal e vertical. Comezaba o reparto dos primeiros contedores para o compostaxe. De calquera xeito, unha iniciativa que nos vai levar moito máis aló, con citas, con participación, con oportunidade de sumarnos a esta iniciativa pioneira no reciclaxe. A primeira cita xa para organizarse e entregar directamente foi en Vilcallo, na Cal da Velaíña. O Concello das Pontes retomou a pasada semana a súa campaña de compostaxe doméstica As Pontes o Camiño Sostible, unha iniciativa na que se busca a colaboración da cidadanía para que instalen nos seus fogares un pequeno composteiro co que reducir a cantidade de refugallos orgánicos que rematan no lixo e que poden ter unha segunda e produtiva vida. Unha dúcia de veciños e veciñas tomaron parte nesta convocatoria na que se repartiron os primeiros kits de compostaxe e que consisten en pequenos composteiros de plástico moi sinxelos de instalar nos que se poden ir depositando dende restos de alimentos ata restos vexetais, borras do café ou incluso papel de cociña ou cartón para producir un fertilizante natural que se poda aproveitar nas nosas hortas. Un dispositivo moi sinxelo e para que o único que se precisa é contar cun pequeno terreo preto da casa e con interese á hora de involucrarse no proceso. Sentar as pezas, vale? Facendo que coincidan os enganches dos lados. Vou pasando un a un os pasadores. E unha vez que chegamos aquí, para non estragalos, cerramos e nos subimos. Que si, de golpe, temos que facer moi interesante. Contestadme con sinceridade. É difícil de contar? Se tedes menos pequenos, montadevos máis difíciles. Botadles o composteiro e que se boten os tecidos curados. Ben, unha vez que temos aquí, pasamos a esta peza é a que vai enganchada os pasadores. E esta peza é a que me conecta as dúas partes da tapa. Simplemente. Doy a volta e aprieto ata que escoito clac. Unha vez que o teño, paso por un lado e paso por outro. O Concello está a repartir estes composteiros individuais a todos os participantes no proxecto, o que se suman tamén actividades formativas, como a que se impartiu o pasado venres e con consellos tan sinxelos como a colocar o composteiro preto da casa, en riba dunha tea metálica para evitar atoupas e ratos, e baixo unha árbore de folla caduca, se é posible, para que o sol no verán non o estropee e tamén no inverno este protegido. O tema é que, se nos facemos ben o proceso de compostaxe, os ratos non deberían querer achegarse a esa comida.
Por qué? O problema que compostaxe sempre é cando empezamos a traballar, vale? Porque o material está moi verde, dixemos antes, non temos xente traballando, non temos hongos nin bacterias traballando, entón todos eses bichos poden acceder ao noso compost. No momento que o composteiro está funcionando, o composteiro colle moitísima temperatura. Estamos falando de que un composteiro que funcione correctamente debería pasar dos 45 grados. Vale? E ademais de que debería pasar dos 45 grados, por como funciona o composteiro, na parte de abaixo do composteiro sempre se tende a acumular o material que xa está máis traballado. O material que está máis traballado é un material que, teóricamente, as plantas poden aproveitar, pero os animais non. Entón, o rato e a rata, se non teñen nada que sacar, non se molestan en rascar no composteiro. Unha serie de directrices do máis sinxelas e as que tan só lles temos que sumar as nosas ganas de colaborar co medio ambiente e de reducir refugallos, dándolles unha segunda vida, neste caso creando un abono natural de alta calidade. Neste primeiro encontro, no que tamén participaron os concelleiros Roberto Rivera e Elena López, xa se repartían estes primeiros composteiros, pero nos vindeiros días o obxectivo é lograr ampliar a rede de fogares implicados, damando unha campaña informativa que arrincará o día 15 cun posto na feira quincenal e xa dando luns 16 con diferentes visitas polos fogares para chegar esta iniciativa á veciñanza que desexe participar. Así, todas aquelas persoas interesadas poden atopar toda a información actualizada na web aspontes.ocaminosostible.gal. Tamén poden anotarse mediante o teléfono 647 521 464 ou no correo electrónico info@ocaminosostible.gal. Nova oferta de emprego dentro do Concello desta vez vai ser para conformar unha lista de agarda para cubrir posibles ausencias, vacacións, baixas, etc., canto á xestión do ocio. O Concello das Pontes vai crear unha lista de agarda coa fin de manter cuberto ante calquer tipo de incidencia o Servizo Municipal de Atención Psicolóxica e a Dirección do Centro de Información á Muller. De feito, pasado venres, no Boletín Oficial da Provincia se publicaban as bases dun proceso que permitirá cubrir vacacións, excedencias ou baixas temporais e que se vai levar a cabo mediante un concurso de oposición. Así, será necesario pasar un test de coñecementos sobre un temario específico ao que se sumará a valoración da experiencia laboral e méritos das persoas candidatas. Con respecto aos requisitos a cumprir, será necesario ser de nacionalidade española ou dun Estado membro da Unión Europea, contar coa licenciatura ou grao en psicología ou titulación equivalente, posuir as capacidades e aptitudes físicas e psíquicas necesarias para o desempeño das correspondentes funcións ou tarefas que son obxecto do correspondente contrato, non ter sido separado mediante expediente disciplinario do servizo de calquera das administracións públicas ou dos órganos constitucionais ou estatutarios das comunidades autónomas, nin atoparse en inhabilitación absoluta. Ademais, é necesario contar co título cerca 4 de galego. As bases xa se poden consultar na web aspontes.org, aínda que o prazo de presentación de solicitudes non se abrirá ata que se publique o correspondente anuncio da convocatoria no Boletín Oficial da Provincia. Unha vez cumprido este trámite, as persoas candidatas contarán con 10 días hábiles para presentar a súa solicitude e a documentación necesaria mediante a sede electrónica do Concello das Pontes. Estamos no treito superado co dor, por tanto, final xa do curso e hai que ir pensando no curso que ven. Está aberto o prazo para reservar xa para vindir o curso. A Consellería de Educación vende abrir o período de solicitude de praza para os nenos e nenas que inicien estudos de educación infantil o vindeiro mes de setembro e tamén para aqueles alumnos de educación infantil, primaria, secundaria e bacharelato que desexen cambiar de centro escolar sempre que existan prazas libres. Así as cousas, ata o día 20 deste mes vai ser posible presentar a correspondente solicitude en calquera dos centros educativos sostidos con fondos públicos ou telematicamente na web edu.xunta.gal/admisión alumnado. Unha vez pechado este prazo de solicitudes, publicaránse as listas provisionais de admisións. Será o 24 de abril, mentres que as listaxes definitivas coñecerémolas o 15 de maio. E os prazos de formalización de matrícula serán do 20 ao 30 de xuño para o alumnado de infantil e primaria e do 23 de xuño ao 7 de xullo para os estudantes de secundaria e bacharelato. Na mentras, os centros educativos das Pontes seguen estes días ofrecendo xornadas de portas abertas. Así, mañá de 10:30 a 12, na Fraga terá lugar unha xornada especial de convivencia cos alumnos e alumnas da Barosa que en setembro estudarán neste centro. E xa para o día 9, ás 4 da tarde, teremos nova xornada de portas abertas no Colexio de Santa María. Volven as exposicións ata o Obradoiro de Comeluz, un obradoiro de arte no que desta vez temos unha exposición de Sofía Piñeiro. Durante estes días podemos vela.
O Taller de Artes Comeluz conta cunha nova mostra expositiva nestes días e que chega da man da artista ferrola Sofía Piñeiro. Ropa tendida é o título dunha colección dunha vintena de obras nas que a autora recolle o cotiá e a rutina da nosa vida, dende esa roupa que se vai secando ao sol ata os grupos de avós e aboas que aproveitan o bo tempo para sentar xuntos e conversar. Unha mirada íntima do que nos rodea e que tamén recolle esas superheróis e figuras da infancia que saían no noso televisor, como os Spice Girls, os Power Rangers, os Teletubbies ou o grupo infantil Parchís. Time, but baby, you on my mind, and I don't know why, yeah, but the feeling is fine. Can't you see, yeah, honey, you are for me. Oh, we were meant to be, yeah. Dancing in the moonlight, gazing at the stars so bright, holding you until the sunrise, sleeping until the night. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Dancing is what to do, dancing's what we love you. Un percorrido da man de técnicas como pastel ou acuarela en lámina e incluso en cartón reciclado e que poderemos visitar ata o día 13 deste mes no Taller de Artes Comeluz na Avenida da Habana. Repasamos xa actividades citas que tivemos esta fin de semana, unha estrea por todo alto, a de Monte, danza e música no escenario do Lobby. Poder desfrutar da mellor danza galega sen sair da nosa vila é todo un privilexio, unha opción que unha vez máis nos poñen en bandexa na Consellería de Cultura o pasado sábado, grazas á última montaxe artística de Laboratorios Escénicos. A compañía coruñesa apostou por As Pontes para dar a coñecer en primicia o seu último traballo, Monte, un espectáculo de danza contemporánea dirixido pola coreógrafa cubana Maura Morales e que reuniu sobre o escenario do Lobby a 8 artistas entre músicos e bailarinas para reflectir esa historia que une a Galicia e a Cuba a traverso da emigración. E que Monte usa non só a figura da muller emigrante, senón tamén a toda a sabedoría popular sobre a natureza, as lendas e a cultura en xeral para conectar estes dous puntos e que tan alonxados están no globo terráqueo. A mí me gusta la rumba, a mí me gusta el guaguancó.
Sobre o escenario, a majestuosidade e beleza da danza con Ana Pérez, Estefanía Gómez e Alba Fernández. E como banda sonora, a voz en directo de Diana Tarín, xunto con Amaury Quintero a percusión, Octavio Vargas co baixo, Pablo Hernández a guitarra e o piano de Alfredo Álvarez. Nunha proposta única, novidosa e do máis atractiva, que trasladou o público presente a esa mestura de identidades e culturas, a esa fin de fronteiras que conviven nos que teñen que partir da súa terra natal para labrarse un futuro noutro país. Monte vivía o seu día grande o pasado sábado nas Pontes, aínda que tamén con protagonismo local, porque as pontesas Isa O'Connor e Carolina Díguele foron as encargadas da escenografía e do vestiario desta nova aposta de laboratorios escénicos, que de seguro sumará moitos éxitos da man da súa xira por escenarios de toda Galicia. Tamén seguimos tendo presentacións literarias, desta vez unha pontesa ficada fora na nosa localidade, pero que se xuntou con familia, con amigos, con veciños, que vieron a esa presentación do libro de Ana González Ramil, un poemario. A creación literaria non entende de idade e un exemplo chéganos da man dunha pontesa fincada na Coruña que o pasado venres traía ata as Pontes o seu primeiro libro e por riba da man dun xénero tan complicado como é a poesía. Ana González Ramil rachou con todos eses estereotipos e demostra da man de Mi vida en unha poesía que nunca é tarde para asumir retos. 60 poemas nos que a autora recolle as súas inquedanzas e sentimentos do máis íntimos, onde fala da familia, da morte ou da situación tan complicada que se vive noutros puntos do planeta e do que iso lle fai sentir. Un traballo que podíamos coñecer o pasado venres da man dun acto que tivo o Museo Etnográfico de Montecaxado como escenario e onde a autora pontesa deu conta do seu proceso creativo, e no que contou co inestimable apoio do seu pai e do seu irmán que foron os responsables de animala a editar este traballo. Fue una casualidad un poco, ¿no? Yo escribí siempre, pero de otra manera, quiero decir, lo hacía para mí en plan, pues una celebración de un hijo, lo hacía para mi gente y en ocasiones muy especiales, ¿no? Sí que es verdad que en mi familia, sobre todo mi padre, siempre me decía, tú cuando escribes, no escribes prosa, escribes prosa poética, porque yo de aquella cuando escribía algo, pues tampoco era la poesía lo que yo más hacía, ¿no? Y bueno, todo eso le fui dando un poco de forma. Y a medida que mis hijos fueron creciendo y que yo fui quedando un poquito más libre de otras cosas, ¿no? Pues fue cuando realmente me animé a empezar a escribir cada vez que sentía algo, cuando necesitaba escribir. Y entonces, bueno, yo tengo ahora pues ese ratito mío que, como digo yo, es mi mundo y ahí aprovecho para escribir lo que siento.
Memoria, sensibilidade, intimismo, todo isto se agocha en cada unha desas composicións editadas por Talón de Aquiles a finais do pasado ano e que xa se presentaron públicamente na Laracha, agora nas Pontes, e que a finais de marzo tamén se vai dar a coñecer nun evento público en Monforte de Lemos. Textos accesibles, cercanos, cos que calquera se pode identificar e cos que a autora pretende chegar a todo tipo de públicos e facer da poesía un xénero accesible e os que tamén deu lectura neste acto. Arde mi tierra arde. Arde mi alma ante tanta barbarie, llamas que abren paso hacia un infierno abrasador, llamas que dejan viudos recuerdos vivos en el corazón. Miradas tristes se rompen ante tanto dolor, lágrimas estériles que no pueden ver el sol. Lo han perdido todo aquello que la vida les brindó. Humanos sin escrúpulos no merecen la vida que la Madre Tierra les dio. Un manto de cenizas cubre nuestra tierra, esa que tanto nos mima y que nos da la vida. Reguemos esa tierra que tanto nos ama, con la sabiduría de esa nuestra mente humana. Arde mi tierra arde, arde mi alma ante la sinrazón inviolable. Como peche público presente non se puido resistir a levar para a súa casa un exemplar deste traballo que a autora non dubidou en adicar a cada un dos presentes. E as Pontes foi referencia tamén na música do mellor do pop español co concerto que tivemos de Merino, tamén no Alobi. Ás veces, para dar vida a un gran espectáculo non fan falta artificios. Abonda con boas letras, con saber transmitir e con transportar ao público da sala de butacas a ese universo musical que se pretende crear con cada composición. E iso foi precisamente o que pasado venres fixo Merino nas Pontes. O dúo integrado por Sandra Merino e Alex Gallego presentaba El Bosque, o seu terceiro disco de estudo en formato acústico, e foi quen de meterse no peto non só aqueles e aquelas que xa coñecían a súa música, senón tamén a curiosos que apostaron por pasar noite do venres desfrutando dunha das bandas con máis proxección no panorama musical nacional. Na cálida voz de Sandra foi posible desfrutar dunha viaxe musical da infancia á madurez e que se recolle nos 10 temas deste último proxecto. Unha expedición que levou ao público por cancións autobiográficas que parten dun escenario totalmente destrozado dunha infancia complicada, onde non é posible botar raíces, sen futuro estable, pero que grazas a ese proceso de aprendizaxe e madurez é posible coñecer a xente nova que nos axuda a medrar. Estamos presentando nuestro disco El Bosque, que habla de un camino largo, habla de la infancia, de un camino complicado hasta convertirnos en adultos y también de construir nuestro lugar seguro, ¿no? Ese bosque, de partir de una infancia más de desierto a encontrar nuestras propias personas, ¿no? Que forman ese bosque donde poder ser nosotros mismos, sin máscaras, sin artificios, y estar en paz. Esta canción que viene ahora se llama El Árbol y habla de esa infancia un poco compleja. Ojalá os guste. Unha viaxe repleta de emocións de todo tipo, dende a dor ata a ledicia, cunha atmósfera especialmente cercana cos que ocuparon a súa butaca no Alobi e que conectaron dende os primeiros compases con estes dous artistas e esas emocións que transmitiron da man de temas como Los 30, El Árbol, La Niña ou El Laberinto. Tenía concebido
Ademais, Merino quixo agasallar o público presente con algunhas cancións dos seus traballos previos e que lles permitiron facerse cun lugar no panorama musical nacional. E que non se entere nadie, ou Cadaqués, tampouco faltaron neste concerto que foi toda unha experiencia emocional, máis aló de poder disfrutar dun gran espectáculo. Como cada lunes, agora toca repasar a información deportiva. Facémolo nesta información xa de peche deste espazo. No fútbol respiro para unhas Pontes que acadaba onte unha victoria vital. Ademais, un trofo contundente con Vicente diante do Oza Xuvenil por 3-0. Logo do varapau da derrota hai unha semana nun partido que tiñan gañado, desta vez si souberon pechar o encontro e derrotaron os herculinos para sumar a cuarta victoria da tempada. Seguen últimos, pero xa 5 puntos do mesmo Oza que é o que os precede na táboa. E quedan a 6 do Cedeira que marca a salvación. Precisamente o seu vindeiro rival. Manteñen o colchón de 6 puntos co descenso logo de que os equipos de abaixo tampouco foran quen de puntuar. O equipo de veteráns pagou un cúmulo de erros para mosarse demasiado vulnerable e acabar perdendo por 4-3 co Fontemayor, en Culleredo. Agora reciben a un Tequeteque que volveu golear esta fin de semana. As que están nun grande momento, salientamos este resultado na base, son as infantís. Sumaron a terceira victoria consecutiva e fixerno vencendo por 3-0 o Val. No fútbol sala, o Estío sufría un serio revés coa derrota en Vilalba este sábado. Caían por 6-2, o que supón perder a segunda praza a mans do Lugo Sala, e agora só cun punto de vantaxe co Salamanca e Noia, que é o último en playoff. Os ponteses deberán enderezar o rumbo na visita do 5 Coruña, logo de enlazar 3 derrotas consecutivas. O peor chegaba co filial, que perdeu por un amplo 14-2 en Miño co Xarío. Os alemís gañaron o Narón, o Freixo, por 3-6. O resto de partidos da base foron xa os derbis, polo que informamos así da base dos dous conxuntos. 2 victorias para o Esteo, en cadetes 18-1, en alevins 2-1. E unha para o Lago Sport en infantís 4-1. O Lago Senior masculino si acadaba unha importante victoria, logo de derrotar o Agolada por 6-2. As que sufriron un duro revés foron o equipo femenino que caeu con a Gaiola, ademais partido na casa. Levaron moi ben camañado e acabou escapando. O Clube Pontese ten boas novas tamén procedentes da selección galega, xa que vai volver ter presenza nun novo campeonato de España. E vai ser con Álvaro Roca e Gael Romalde, que estarán en Cádiz co equipo galego de M14, esta mesma fin de semana. En hockey, as Pontes perdía os 2 partidos en Alevins, na visita ao Liceo, e en Benxamíns, na casa do Compañía de María, tamén da Coruña. Pero máis alentable, sen dúbida, foi a estrea da escola, que tivo unha xornada amigable visitando o Noval, o Hockey Club en Narón. Ademais, o venres tiveron unha xornada familiar de convivencia cos pais e as nais, poñendo os patins para compartiren cos pequenos e pequenas do clube. En Rubio, Fendetesta sufriu ante 2 derrotas no Bobado co equipo de M14, superado pola mínima, e na última xoga do partido polo Santiago RC. Caeron por 58-63 nun partido tan espectacular como amosa este amplo tentador. O equipo senior volvía a morrer na beira. Logo de dominar claramente o Barbanza, a maior parte do encontro, non foi quen de sentenciar e finalmente os visitantes chegaron máis enteiros e levaron o choque por 36-57. Tamén 2 xogadoras do Fendetesta estiveron esta fin de semana nos campeonatos de España en Toledo. Paula Fornos, actualmente cedida no Santiago Rugby Club, formou co equipo de M19 que gañarían o torneo. Venceron a Murcia, Nafarroa e Cantabria, sen encaixar un só punto. E na final, volvía a derrotar a Murcia por 10-0. Macarena Antón xogou coa selección M16, coa que só puideron empatar con Asturias, logo de perder con Canarias, Cantabria e Baleares. Como dicíamos, rematamos coa información a través deste espazo diario en Radio Televisión M. Volvemos mañá, de novo xa sabedes que neste mesmo tempo e neste mesmo lugar, na televisión local das Pontes, a información das Pontes. Grazas, boa noite e bo descanso.